Foron moitos os temas abordados pola delegada territorial da Xunta e o alcalde na súa visita a Porto do Son. Entre os principais, a necesidade de dar o pulo definitivo ao parque empresarial do municipio, que leva anos co chan industrial esgotado. Un polígono singular que contará coa colaboración do arquitecto David Chipperfield para marcar o camiño futuro do deseño dos parques empresariais galegos. Vai participar o arquitecto Chipperfield no desarrollo do parque empresarial de Porto do Son, que vai ser un parque singular a través da Fundación Ría, e queremos facer algo distinto, algo que marque os futuros parques empresariales de Galicia, non? E despois, cosas pequenas, o mantenimiento dos núcleos, agora estamos licitando o tema a través da CADER, pois o plan de mellora de camiños, vamos a licitar tamén agora o fondo de compensación ambiental e estamos cos mantenimientos das parroquias. Na xuntanza trataron ademais outros investimentos previstos no Concello sonense en materia de educación, que implicarán melloras en varios centros educativos, á espera da construción do novo colexio de Portosín, que podería ser unha realidade en 2 anos. No ano 2023 hai que destacar que máis de 1 millón de euros investiu a Xunta de Galicia neste Concello, e agora mesmo, vamos a seguir falando de novas actuaciones que se van a facer. No eido educativo é importante os investimentos que se van a facer en torno a 453.000 euros que se vai a facer dentro dun CEIP, e estamos traballando de cara a ese novo CEIP de Portosín, unha necesidade que así trasladou tamén o propio alcalde, o conselleiro de Educación, e que vamos a ver que nun futuro próximo esa sea esa nova realidade. Alcalde e delegada analizaron tamén outras cuestións, como as dificultades para a contratación de socorristas que impide a solicitude de bandeiras azuis para os areais sonenses, ou os avances en materia de saneamento que repercuten notablemente na calidade das augas.